Pois en si moitos, non? Porque estas noites son totalmente especiais, non? Pero realmente sí que me lembro pois da bicicleta. Ademais eso, a bicicleta de dúas rodas, antes tiña de máis pequeno, entón empezas a ter uso de razón, entón pois a bicicleta de dúas rodas, que ademais nos queu a varios primos e a verdade é que a disfrutamos moito. Os agasallos que máis lembro son os que nunca chegaron, porque os pedía con tanta ilusión que non acababan de chegar. Teño na cabeza ese gran escalestri que sempre quixen ter e nunca chegou a casa. En todo caso, creo que son datas para trasladar a xente moita ilusión, moita felicidade, sobre todo as familias compostelás para que sigan disfrutando nesta ocasión, pois por partida doble, o día 4 e o día 5. A verdade é que iso foi un regalo espectacular que fun, vamos, creo que quedei absolutamente abraiada con el, encantoume, aínda que hai un agasallo que para o conxunto dos irmáns, porque nos lo puxeran os 5 que éramos na casa, e que sempre foi ademais un agasallo que quixen volver a ter, que era o que daquela chamábamos un golositón, que era unha especie de forno eléctrico onde ti podías cocer as tuas propias pastas. Ese, eu creo que foi un regalo magnífico que estivo moitísimo tempo, ainda nos maiores, na miña casa e podendo realmente xogar con el. Os mellores agasallos son os agasallos que se podes facer algo, un microscopio onde ti podes coller unha folla, coller un verde, coller calquera cousa e miralo, observar con atención. Neste caso, un golositón que se permitiría a posibilidade de ti fabricar as tuas propias galletas con distintas formas, a de estrela, de lúa, de sol. Eu creo que foron agasallos magníficos.